Os días 9 e 10 de xullo, o Concello de Poio dá benvida ás festas de verán. Será co festival Os Sons de Áncar, coas actuacións de Baiuca e Guadi Galego. O importante é activar a economía do noso concello, axudar e activar a cultura galega coa contratación de grupos galegos, coa contratación de tres orquestas ou tres grupos musicais de verbenas que o están pasando tan mal e que queremos un pouco colaborar e ter a iniciativa de colaborar con eles. A música será sen dúbida a protagonista da programación. O 1 de agosto actuará en Lourido Pelepau, mentres que os días 13 e 14 Samieira acollerá os concertos do Grupo América e Xoel López. Facemos as medidas sanitarias moi estritas, apostamos por estas actividades moi seguras. Desde logo é un plus de coste para o Concello grande o facer estas medidas, lóxicamente, pero si queremos facelo ten que ser así, non nos queda outra, e así o queremos facer, ademais. Este verán volven ademais dúas das citas máis importantes do calendario festeiro de Poio. A Festa do Mar desenvolverase entre Raxó e Combarro os días 26 e 28 de agosto e do 20 ao 22, respectivamente. A Festa da Ameixa será os días 17 e 18 de setembro. Iso sí, a situación sanitaria obriga ao Concello a suprimir as carpas de degustación gastronómica. Que ni a Festa do Mar ni a Festa da Ameixa van a ser, digamos, o estilo de sempre, con mostra gastronómica, con carpa para a degustación da ameixa. Si faremos a exaltación da ameixa de outra maneira, desde logo, que xa vos lo contaremos cando fagamos a presentación. A música volverá a ser a protagonista. No marco da Festa do Mar, os días 20 e 21 de agosto volverá o Armadiña Rock. O 22 actuará a Orquestra Marbella en Combarro e Efecto Pasillo e la Oca Band farán os días 26 e 27 de agosto en Raxó. Pola súa banda, a Festa da Ameixa englobará as actuacións de Mecland e Dr. Quinn. Temos actuacións con orquestras galegas, pero sempre con control de entrada e non en formato verbena, senón en formato de xente sentada e xente en plan auditorio. Poio non esquece tampouco a rapazada. A finais de xullo en Lourido celebrarase o Festival Chalaniñas. Todas as actividades do programa serán de carácter gratuito.